quedan 11 días. E se non temos esos votos, entón, queridos amigos, entenderei a mensaxe de Galicia. Eu pido voto para o goberno dunha maioría. Eu pido voto para un goberno que garantice unidad, estabilidad, empezar a legislatura en setembro do ano 2016 e finalizar a legislatura en setembro do ano 2020. Ese é o trato. O trato é gobernar, e gobernar é indelegable. Asumir as decisións é indelegable. Tomar decisións, ás veces difíciles, hai que dar a cara e explicar unha a unha. E por eso, amigos, eu pido un voto para facer un pacto, non para ir contra o que gana, senón para facer un pacto cos votantes, que ao final son os donos da democracia. Nós somos unhos mandados pola xente. Os políticos non poden ir en contra do voto da xente. Os políticos teñen que seguir o que diga a xente. E cando a xente dice que goberne este, todos a dispoñer o que dixo a xente e a deixar gobernar os elexidos pola xente. Eso era o trato, esa é a democracia e esa é a forma que entendemos.